A Deputación da Coruña prepara unha segunda edición do Mercanavila. Os comercios de Boiro agardan esta nova entrega ao ser unha iniciativa que xerou moitas ventas nos negocios participantes. A Deputación da Coruña xa traballa na posta en marcha da segunda edición de Mercanavila, programa pioneiro que naceu o pasado 2025 para apoiar o comercio de proximidade nos concellos máis pequenos da provincia. A primeira convocatoria foi todo un éxito, polo que os profesionais agardan cos brazos abertos á vindeira entrega. Para nós, eu sempre digo que primeiro é unha axuda a xente que poda vir a comprar ao comercio, pero hai algo moi importante, que é a xente descarga o bono e hai xente que non é asidua a vir a comprar ao comercio local e axúdalle, e ven aquí porque ten un bono para gastar, conoce a tienda, ve as marcas que temos, ao final vennos a conocer e sabe. Hai moita xente que entrou e dixo, pois non sabía que tiñades estas marcas, nin que tiñas este produto. Entón, bueno, o bono axúdanos tamén non só a hora de vender e facturar un pouquiño máis esos días, sino tamén de dar a conocer pois o negocio e as marcas que temos e a tenda. Trátase dunha campaña pensada para municipios de menos de 20.000 habitantes, polo que chegaron a Boiro persoas de diferentes puntos da provincia que puideron coñecer e mercar no seu comercio. Fixo que xente de Ribeira, Santiago, que tiña que pode descargalo, pero tiña que gastalo pois en concellos de menores de 20.000 habitantes, e Boiro era un deles. Entonces, entre a campaña tamén que fixeron para que a xente viñera a gastalos, pois a verdad que se notou moito. Outra, o bono Mercanavila son 100 euros. Entonces son bastantes cartos, e a xente di, bueno, pois que é moi atractivo, non son só 30 para gastar, senón que son 100. Apunta que o tramo de desconto quedase ás veces escaso, polo que teñen unha petición para o vindeiro Mercanavila. Que suban un pouquiño o tramo, que non aprendan pois ao mellor de 100 e pico euros que podan descontar 30, non só 15, pero bueno, aínda así está moi ben, é verdad que estamos moi contentos de que se animen a quitar outra edición. A primeiro sí que é verdad que era o primeiro ano que se quitou e a xente non o conocía, pero bueno, a todo o mundo que lle dixamos de descargalo e tal, porque a verdad que son moitos cartos, son 100 euros que se van a forrar nas compras. Bueno, non sei cando teñen previsto quitar, pero se quitan despois do verán para a volta a cole, a verdad que vai axudar moitísimo, bueno, todo o que fagan, pois está guai. Ademais, impulsouse nunha época do ano con menos vendas, polo que revitalizou o comercio de proximidade. Ademais, como viñanos do da Xunta, que sempre se acaba moi rápido, pois a xente que o descargaba, pois ao final o que fai é tamén intentar pois anticipar esas compras e comprar un pouquiño máis rápido por medo tamén a que se acabe antes. Entón, bueno, ese aliciente tamén está ben porque é uns meses onde as compras están un pouco máis paradas despois do verán, a xente despois xa para un pouquiño, ven a volta a cole, hai moitos gastos, entón, bueno, pois está ben que quiten ese bono nesas épocas porque ao final axudan moito tamén a que a xente pois se decida a comprar. É unha axuda moi grande. O presidente da Deputación da Coruña, Valentín González Formoso, anunciou que haberá unha segunda edición do Mercanavila e afirmou que as cifras acadadas no 2025 demostran que funcionou, que chegou á xente e que respondeu ás necesidades reais do comercio de proximidade. Sector económico que considera tamén esencial para a cohesión social e territorial da provincia. Mercanavila puxo a disposición da cidadanía descontos para realizar compras nos establecementos adheridos das vilas e concellos pequenos e medianos da provincia. A iniciativa pechou a súa primeira edición con máis de 93.000 bonos descargados, preto de 300.000 operacións de compra, 1.080 comercios participantes e 16 millóns de euros movilizados en vendas no comercio local. A primeira edición deixou unha importante pegada territorial. Concellos como Boiro, Noia, Ordeste, As Pontes, Betanzos, A Pobrado Caramiñal, Melide, Arzúa ou Padrón rexistraron algunhas das cifras máis destacadas de vendas. A Deputación e a Federación Galega de Comercio iniciarán agora os traballos técnicos para definir os detalles da nova convocatoria, para consolidar e ampliar unha iniciativa que xa se revelou como unha das accións de apoio ao comercio local máis exitosas desenvolvidas na provincia.